O Máis que Tapas puxo o seu broche de ouro en Boiro. 8 bares e restaurantes sumáronse á ruta gastronómica no municipio que pechou a súa 11ª edición. Novembro rematou e con el foise tamén unha nova edición do Máis que Tapas, ruta gastronómica impulsada pola Mancomunidade Barbanza Arousa. Esta fin de semana foi a última na que se puderon degustar as propostas dos bares e restaurantes participantes, que nesta ocasión foron os do Concello de Boiro. Estamos moi contentos porque ano a ano temos máis xente, máis usuarios que se achegan a degustar as tapas xunto cos viños da ISP Terras da Barbanza e Iria aquí ao noso territorio, a Barbanza Arousa. Xa nos outros 3 concellos foi un éxito, en Boiro esperamos que tamén sexa un éxito, porque ademais este é un proxecto da Mancomunidade que xa está consolidado. Ano a ano foise consolidando cada vez máis e temos xente tanto de concellos limítrofes como dos propio territorio de Barbanza Arousa que se achega aos diferentes concellos xa coa motivación da ruta de tapas. Cada ano participan na iniciativa máis locais, polo que este ano en Boiro houbo 8 participantes. Mais, ano a ano, síguese potenciando o que é a gastronomía do territorio xunto coa nosa enoloxía, cos viños da ISP Terras do Barbanza e Iria, e ademais a calidade das tapas, a imaginación e a tipoloxía das tapas que se realizan, pois ano a ano hai un maior esforzo e hai unha maior competencia tamén entre os locais, competencia sana, por suposto. Moitas tapas artesanais e sempre poñendo en valor a nosa gastronomía, tanto os frescos como a gastronomía en conserva tamén, que estamos aquí potenciando tamén en Barbanza Arousa o que son as nosas conservas. Nesta 11ª edición do Máis que Tapas puxose o seu broche de ouro en Boiro. Cada ano vamos mellorando, vemos que os locais de hostelería do noso concello se esmeran moitísimo para ese concurso, que tamén anima un pouquiño, e ademais vemos que os clientes que veñen aos nosos locais comparten, creo que en todos os concellos compartimos a mesma opinión de que os veciños e as veciñas da comarca se acercan hasta Boiro para degustar estas tapas. Entonces, bueno, nós estamos moi contentos, ademais é un fin de semana moi bo, porque a Boiro tocoulle a verdad que un fin de semana moi bo, porque é o Black Friday, así que a xente con ese bono da Diputación da Coruña que se anime a comprar. E destacou o incremento das tapas que está a ver edición a edición. Como xa levamos bastantes anos participando, a innovación, estamos buscando sempre recursos entre os compañeiros, incluso, con algún falamos de que, a ver que podemos facer, non? Pero creo que nos 4 concellos as tapas son dun nivel extraordinario, hai que agradecer, porque ademais este concurso, esta promoción que se fai en este mes tan baixo económicamente, que noviembre ven sendo desde tradición un mes baixo para a consumición, así que, isto atrae un pouquiño máis de xente ao noso concello e a xente se anima un pouquiño a salir máis e a probar as tapas. Nesta ocasión coñecemos en primeira persoa que había detrás da tapa da ubi. La tortilla de maíz la tiramos a freír durante 2 minutos aproximadamente. Vamos friendo. Escurrimos, secamos bien. Una vez seca, vamos con nuestro guacamole fresco, una camita de guacamole fresco. Después venimos con nuestra cochinita pibil de cerdo duroc, cocinada a baja temperatura durante 6 horas. Y venimos con nuestra salsa cheddar. Y nuestra salsa agria. Acabamos con nuestra cebolla encurtida con jalapeños y cítricos. Un peche do Máis que Tapas por todo alto, no que non faltou a variedade, a calidade e a acollida das persoas que se achegaron aos 4 concellos a degustar as propostas dos locais participantes.